No Pub La Pomada, no casco histórico de Pontevedra, ultiman os preparativos para a reapertura. A partir desta medianoite, o ocio nocturno poderá volver traballar. Porque xa non é polo económico, que estamos na ruína, é polo psicolóxico. É polo psicolóxico que nunca se ten en conta e realmente somos moitos os que o estamos pasando moi mal psicolóxicamente. Esta reapertura chega despois de que o Comité Clínico flexibilizara as restricións o mércores desta semana, cando tamén anunciou que Pontevedra pasaba do nivel alto ao medio. Podemos abrir, creo que foi o día 1 de xullo, non sei se foi o 2, que xa non se podía, cando xa tiñamos todo organizado para traballar, para traballar un pouco no verán, que é a época esa que todos queremos traballar, porque cando se fai ese pequeño plus para poder aguantar ben o inverno. Hai moita ilusión por volver, pero Daniel é consciente de que non vai ser sinxelo. En 3 días tiveron que reincorporar o persoal que levaba un ano en ERTE e ademais terán que reabrir cunhas capacidades limitadas, do 50% no interior e do 75% na terraza. É moi complicado facer viables os nosos negocios con estes aforos. Ahora mismo co 50% prácticamente non vamos a cubrir os gastos, pero bueno, estamos preparados, queremos loitar, queremos traballar. Precisamente nas limitacións para as terrazas onde está un dos puntos polémicos. O Comité Clínico decidiu que nos concellos de nivel medio a hostalería poderá ocupar os seus exteriores o 100%, pero no caso do ocio nocturno terán que axustarse o 75%. A miña terraza pode estar ao 75%, non é comprensible que a terraza do lado poda estar ao 100%, porque no mismo horario, facendo o mismo, servindo prácticamente as mesmas bebidas, como non hai forma de interpretalo. Hoxe La Pomada poderá reabrir, pero hai moitos outros locais que quedaron no camiño. Por iso, Daniel Lorenzo pide sobre todo comprensión e colaboración á clientela para evitar escenas que rematen por afondar no estigma da hostalería nocturna. Se somos pesados con que hai que ter a mascarilla posta, pois vamos a ser moi pesados. E se non podes pasar porque o aforo xa está completo, pois non podes. Hasta que salga alguén non se pode entrar. Pero o que pedimos, por favor, non queremos aglomeracións. Queremos facer as cousas moi ben e necesitamos a axuda dos nosos clientes. Daniel Lorenzo reclama tamén que se diferencia a actividade da hostalería nocturna doutro tipo de ocio como pode ser o botellón ou as reunións na rúa, onde non se sigue ningún tipo de medida.